Pois boa tarde a todas e a todos. Imos dar comenzo á sesión plenaria extraordinaria e urxente do día hoxe xoves 12 de abril. O primeiro punto é a ratificación da urxencia da sesión. Ben, tal e como se lles adiantou por correo electrónico, pois a urxencia se xustifica no cumplimento que temos que dar dun requerimento feito polo IDAE para subsanar unha serie de cuestións relativas á petición de subvención que leva este título de Programas de axudas a proxectos singulares de entidades locais que favorezan o paso a unha economía baixa en carbono. Por eso, a urxencia para poder contestar en plazo, a cuestión tamén de non facer unha comisión informativa de pleno. Como vostedes saben, estamos tamén sen secretaria titular e tamén nos temos que adaptar ao secretario acumulado que ven e por eso, a urxencia e tamén, pedir as disculpas por non poder facer unha sesión, aínda que fora extraordinaria, que non teña que ser urxente. ¿Algunha cuestión referida coa urxencia? Sí, yo quería preguntar, porque este argumento me parece peor que el que yo le di el otro día, que usted tanto machacó. ¿Qué tipo de requerimiento es el que nos hace el IDAE? Pois, entre outras cosas, o que nos piden é o acordo plenario. Me imaginaba que iba por aí. Sí. Porque se mandou sin él, claro. Se mandou sin él porque a entidade realmente quen se considera habilitado para pedir subvencións é a alcaldía. Incluso poderíamos chegar a discutir que tuvese que ser o pleno quen tuvera que pedilo. Obviamente, despois terían que vir a pleno igualmente os proxectos, pero non nos podemos arriscar a perda da subvención por non facer agora un pleno. Tamén hai unha serie de cuestións técnicas e de matices que son as que se requiren neste requerimento. Algunha cuestión máis referida á urxencia? Votos a favor da urxencia? Ben. Ratifícase, por tanto, por unanimidade. Ben, perdón, antes de seguir, tamén excusar a presencia do concelleiro do Partido Popular, Iago Laje, que me pediu disculpas tamén por non poder asistir hoxe a esta sesión. Ben, o punto número 2 é a aprobación da solicitud dunha subvención al IDAE para o proxecto denominado Renovación del Alumbrado Público del Ayuntamiento de Bergondo. Acordo que proceda. A proposta de acordo di el Real Decreto 616-2017 de 16 de junio regula la concesión directa de subvenciones a proyectos singulares de entidades locales que favorezcan el paso a una economía baja en carbono en el marco del Programa Operativo FEDER de Crecimiento Sostenible 2014-2020. El Ayuntamiento de Bergondo está interesado en promover proyectos que reduzcan las emisiones de CO2 mediante la implantación de medidas de ahorro y eficiencia energética que contribuyan al desarrollo económico local y al cumplimiento de los objetivos fijados en el Programa Operativo de Crecimiento Sostenible para el periodo 2014-2020. En virtud del requerimiento de subsanación recibido el 4 de abril del 2018 y de las atribuciones conferidas en virtud de lo establecido en la Ley 785 de 2 de abril reguladora de bases de régimen local, propongo al Pleno de la Corporación la adopción del siguiente acuerdo. Primero, aprobar la participación del Ayuntamiento de Bergondo y aceptar expresamente el procedimiento regulado en el Real Decreto 616-2017 de 16 de junio, que regula la concesión directa de subvenciones a proyectos singulares de entidades locales que favorezcan el paso a una economía baja en carbono en el marco del Programa Operativo FEDER de Crecimiento Sostenible 2014-2020. Segundo, presentar como objeto de subvención las actuaciones que componen el proyecto singular subvencionable denominado Renovación del Alumbrado Público del Ayuntamiento de Bergondo y que incluye la sustitución de luminarias convencionales por otras con tecnología LED y adecuación de la instalación al REBT por importe de 1 millón de euros IVA incluido. Tercero, dado que los datos de la liquidación del presupuesto de 2017 existe remanente de tesorería por importe suficiente para realizar las modificaciones presupuestarias necesarias sobre el presupuesto de 2018, el Pleno de la Corporación se compromete a habilitar crédito adecuado y suficiente por importe de 1 millón de euros correspondiente al proyecto presentado para poder llevar a cabo la ejecución del mismo en el caso de resultar seleccionados y obtener la subvención solicitada. Cuarto,
Aprobar la memoria descriptiva de las actuaciones a acometer, a la que se refiere el apartado C del artículo 12.4, con el título de proyecto Renovación del alumbrado público del Ayuntamiento de Bergondo por importe de la subvención de 1 millón de euros con formato tipo modelo del IAE perteneciente a la medida 6, renovación de las instalaciones de alumbrado, iluminación y señalización exterior dentro del objetivo específico OE 431 con las correcciones requeridas. Ben, o 17 de xuño de 2017 se publicou no BOE a convocatoria, o Real Decreto 616-17, que regula a concesión directa de subvencións a proxectos singulares de entidades locales de que favorezcan el paso de unha economía baja en carbono en el marco del Programa Operativo FEDER de Crecimiento Sostenible 2014-2020. A propia convocatoria, bueno, pois en todo o seu articulado, establecía que despois se presentaría, abrirían un plazo para presentar todos estes proxectos que empezou o día 17 de xullo. E que, ademais, as subvencións, en teoría, e polo menos ese é o que día a orden, da que, ademais, tamén se nos explicara en Diputación, irían esgotándose tamén unha por comunidades autónomas e outra tamén en función do número de chegada, é dicir, que canto antes se presentase a solicitude da subvención, máis oportunidades había de obter esta mesma. Polo tanto, bueno, pois como previamente tiñamos algo de información sobre esta subvención, se contaba incluso con que saíse en xaneiro, despois en febreiro, se digo, ao final hasta xuño, non tiñamos tampouco o detalle hasta que saliu a orden, non podíamos ir tampouco traballando en toda a documentación que se requería. E o digo porque, ademais, incluso por parte da FAEPAC se convocara nunha reunión na Diputación na sala da Diputación para explicarnos a todos os concellos da provincia de menos de 20.000 habitantes, porque isto precisamente para concellos pequenos, non para os concellos grandes. Eles xa teñen outra serie tamén de subvencións importantes, pois para que poidéramos ir prevendo ou ir incluso contratando con equipos técnicos especializados un pouco neste tipo de axudas. Así é que, se plantexa na línea, hai varias líneas, na propia orden se detallan, se plantexa o que máis necesidade ten o Concello, que é o cambio de iluminación, en prácticamente todas as parroquias. E digo que é cambio e é importante porque con esta subvención non podemos tampouco facer instalación de puntos novos, nin tampouco adecuar puntos que estean a día de hoxe a tanto alzado. Porque o que se ten que, ademais, demostrar son os aforros enerxéticos e tamén os aforros tamén en emisións neste tipo de emisións, pois tamén porque estamos nunha subvención caras xa orientadas tamén a un crecimento sostible e demais, que son por onde van agora os tiros, se me permite a expresión, de Europa. Polo tanto, como aí se di, se actúa non en todo o Concello, non chegaría todavía para eso, pero na propia memoria se indica. Actuamos en 1961 luminarias e en 50 centros de mando, 40 sustituíndos, que tamén non están a día de hoxe conforme a normativa que terían que estar. Se sustituen 40 e 10 se reforma. Temos outros 12 centros de mando sobre os que se vai a actuar na luminaria, pero non se actúa no centro de mando. Con isto actuamos en centros de mando en Cortiñán, en Bixoi, en Rois, en Santa Marta, en Guísamo, en Bergondo, en Moruxo, en Ouces e en Lubre.
Dicir, prácticamente non en todo o Concello, pero sí en todas as parroquias do Concello, se así fose, non? E se así se nos concedese a subvención. Despois terían que vir os proxectos. Na memoria a proposta que se fixo é de facer 3 proxectos distintos, repartir este importe en 3 proxectos, porque nos pregos non pode ir o tipo de luminaria, bueno, pode ir o tipo, pero non pode ir a marca da luminaria, e, bueno, por ver que despois o día de mañán non haxa moitísimas marcas de luminaria por todo o Concello. Por lo tanto, bueno, poderíamos licitar todo xunto, poderíamos licitar en 10 proxectos, bueno, pois a decisión foi neses tres proxectos que xa digo que terán, que terían, todo isto supoñendo que ao mellor despois non la conceden, que terían que redactarse todavía os proxectos, terían que vir a pleno, e sobre todo tamén teríamos que dotar da parte correspondiente nesta subvención. O máximo que se dá, bueno, e o que se dá é o 80%, por eso a solicitude, o proxecto é de 1 millón de euros, no que se solicitan 800.000 e donde o Concello tería que aportar 200.000 euros, que, como se di na proposta, bueno, pois pode dispoñer deles, xa que ten remanentes, o veremos agora cando demos conta tamén xa da liquidación no próximo pleno, e poderíamos facer fronte pois á parte que lle corresponde ao Concello de Bergondo. Ten a palabra a concelleira. Gracias. A ver, yo quería preguntar varias cosas. ¿Quién hizo la memoria y no quién la firmó y quién la presentó? Porque ya lo he visto. Sí, tiña que ir firmada por un técnico municipal, o que nos diu bastante, bueno, pues problemática, porque claro, obviamente isto fai un equipo. Se contratou a empresa, seguramente verían o contrato menor no seu momento, a Giga Ingeniería. De feito, algunha vez temos solicitado con algún proxecto deles o INEGA. Vale, lo digo porque tanto la exposición como la redacción, la verdad que deja mucho que desear. El presupuesto da la impresión de que está hecho de abajo para arriba. O sea, tenemos 1 millón, luego vamos a ir viendo, le quito el IVA, el no sé qué me cuadra. Otra cosa que yo no me queda nada clara, en muchos puntos se habla de un ahorro de un 81% en todo el proyecto. Yo, en cuanto a kilovatios, no he hecho el análisis, pero en cuanto a coste económico sí. Y en un sitio me están hablando de que ahora mismo el coste son 221.500 euros y que vamos a tener un ahorro de 120.000. Para mí eso no representa un 81%, no sé de dónde sale. Bueno, os aforros de todas formas son tamén a longo plazo, claro. Sí, a situación inicial y situación final estoy hablando. A mí no me cuadra ese 81%, no sé si es un error. Non creo que sexa basicamente porque incluso, a ver, son cuestións técnicas que tampouco lle podo detallar moito, porque xa digo que ademais é un tema no que ni siquiera os técnicos municipais son expertos, non? Bueno, pero é fácil de sí, no, de facer unha regla de técnico municipal debe de saber analizar este informe. No sé, a mí a ver, yo le echaría un vistazo por si acaso hay más errores de ese tipo. Non nos requeriron, precisamente, porque a lo mejor todavía no analizaron. Si lo primero que requirieron es porque falta el acuerdo plenario y faltan 4 cosas más, igual no entraron al análisis de lleno. Igual cuando entren ya nos lo tumban y se acabó. No, a ver, es una sugerencia, porque yo volvo simplemente por unha cuestión formal, o mellor eso tampouco expliquei. Na plataforma que se abriu ese día, que de feito non se puido cargar ese día, ningún concello puido cargar ese día, estuvemos varios días intentando cargar toda a documentación e a diversas horas, por fin logramos completar a solicitude o día 20. Era tal o volumen de documentación que se presentaba en todos os concellos de España e tamén o noso. De memoria lle falo que houve que presentar, aparte de documentos PDF de la representatividad, o sea, el certificado de intervención, el certificado de alcaldesa e tal, houve que presentar a memoria
unha auditoría que tamén forma parte de todo o que se presentou e diferentes documentos en planos que tamén se presentaron. O requerimento, é dicir, todo eso está enviado e está analizado. O requerimento que agora se fixo é, pois na parte técnica, se indica que el número de cuadros de mando que es preciso reformar o sustituir es 50, mientras que en el segundo caso se indican 62, por lo que se solicita aclaración. Se aclara que son 62 cuadros nas luminarias, pero que son 50 nos que tal. En el balance anual de electricidad de las instalaciones inicial y previsto después de la actuación y porcentaje de ahorro estimado, de la memoria presentaba, indica textualmente, cabe resaltar que de esas 2.269 luminarias que pertenecen a los 62 centros de mando objeto de las actuaciones, solo se tomará en 1961 por las que se han citado anteriormente, pero para un correcto balance energético y económico se han tenido en cuenta las 308 luminarias repartidas en 9 centros de mando sobre las que no se actúan. El balance energético debe responder al número de puntos de luz afectados por la reforma, por lo que se solicita que se adecue este apartado teniendo en cuenta esta última indicación. E así se fai. O sea, nesta nova memoria que se lles envía a vostedes se fai precisamente esta corrección do propio requerimento. Vale, bueno, esta observación. A mí, dentro de los 50 y tantos folios, algunas cosas me crujen. Por ejemplo, hay otra que dice que no es cierto. En el municipio no hay semáforos. No hay semáforos donde no se actúe. Y es cierto no hay porque semáforos. No son... O sea, en el municipio no hay semáforos, así tal cual se expresa. Sí, es cierto. Y tendría que decir, en el municipio, en la zona de actuación, no hay semáforos. En el municipio no hay rótulos luminosos. En el municipio sí hay cosas luminosas, esos señales de stop y de frene, usted. No se refiere, pero no se refiere a ver, yo le estoy diciendo, yo me he leído el proyecto de arriba abajo. Hay cosas que crujen. Estamos hablando de un millón de euros, que es una cantidad significativa. Estamos hablando de que habrá otros ayuntamientos que van a presentar esta misma subvención y estamos hablando que se la van a dar al mejor proyecto, al mejor argumentado, al mejor. Y el nuestro, desde luego, en cuanto a redacción, en otros lugares pone adjuntamos las tablas de no sé qué, no sé cuánta cosa. Pues ¿dónde están? Estarán en el anexo 1 o en el anexo 32, pero no está especificado. Yo, si estoy leyendo el proyecto y me dicen, adjuntamos las tablas de no sé cuál cosa, veo el hueco pero no hay tablas, por lo menos en lo que yo he recibido, pues podrá decir, se adjuntan como anexo número 1, número 2 o número 52. Quiero decir que, no sé, le hemos pagado a una empresa para que haga esto y a mí me parece que es muy deficiente. Si yo tengo que analizar un proyecto y encuentro uno absolutamente deficiente en cuanto a la estructura de la propia memoria y tengo uno perfecto, chapó y bordado, ¿a quién le voy a dar la subvención? No lo sé, digo, porque a lo mejor eso se puede un poquito revisar por quien corresponda. Y ya digo, yo soy profano en la materia y tampoco entiendo de números, pero sé leer y sé cuando algo me suena bien o me suena mal cuando lo leo. Solo eso. Y lo hago porque me encantaría que nos dieran esa subvención, porque yo por lo menos llevo peleando por el tema de eficiencia energética desde que me he sentado aquí, como yo, el resto de grupos. Y yo quiero que nos den la subvención. Y yo voy a votar a favor de que se solicite esta subvención, evidentemente, pero que a lo mejor conviene revisar esas cositas para que quede más mono. Solo eso. Bueno, pois tomamos notas e decimos que fagan un último repaso da parte do requerimento. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Quería preguntar, os luminarias que son como as que se puñeron en Bixoi, por exemplo, máis... A ver, nos... máis ou menos. As de Bergondiño xa son antiguas. A ver, nos non podemos poñer, unha vez máis, marcas de luminarias. Pero son tipo LED, claro, tipo LED. Marca non se pode poñer, se pode especificar a luminosidade, bueno, e as características que teñan, que poidan ter as luminarias, como xa temos feito aquí en outros pliegos, e aí tamén asesorados polos técnicos en función da rúa, do ancho de rúa e demais, pois se propón un tipo de luminaria para uns lugares e outro tipo de luminaria para non digo porque a verdade é que estas que están postas en Bixoi, por exemplo, pues, bueno, están
Alumbran moi ben, as xentes están moi contentes. Sí, esas, bueno, as da Nacional Sexta, o tramo que ten a Nacional Sexta está moi ben, o Pedrido está tamén bastante ben. Dicir, bueno, a idea precisamente é de que non veñan tampouco, ojalá, pero bueno, e todo isto vamos a supoñer que non la dan, vale? Que ao mellor, efectivamente, tamén entra o cambio de cableado, por exemplo, que en algúns sitios está tamén moi deteriorado. A ver, é que algunhas destas actuacións que se fixeron no seu día no INEGA, o INEGA solo subvencionaba cambio de luminaria únicamente. Non subvencionaba a adaptación dos cuadros e demais. Entón, claro, eu poño moitas veces un exemplo, non? E basicamente non é polo que eu entenda desto, sino polo que ao final unha lle acaban explicando. Isto é como se a un 600 un lle pon o motor dun Ferrari, non? É dicir, pois claro, non ten a base e entonces ao final o que están é saltando e de feito nos siguen saltando moitos avisos porque esas luminarias non funcionan por culpa de que os cuadros de mando e os cables non teñen as terras correspondientes. Entón, claro, o que pretendemos aquí é precisamente que non pase eso. E aquí a orden o permite porque precisamente se adecúan eses centros de mando e demais. Bueno, pois nada, aparte de que un repaso que dimos así polo aire, vimos varios erros no proxecto, efectivamente. Hai unhas parroquias que parece que é un corta-pega de unha de outra, concretamente. Hai un par delas que son prácticamente igual. Pero bueno, nada, o noso voto vai ser a favor e que teñamos suerte en que nos conceda. Bueno, por unha cuestión tamén nos concellos en donde xa foron requerindo, porque incluso fixen estes días unha ronda de chamadas a compañeiros e demais, nos concellos en onde se foi requerindo, incluso en algún, porque prácticamente non requeriron, que eu saiba só requeriron nun concello. Por ahora ainda non chegaron a requerir noutros. A adjudicación de feito solamente lla fixeron a este concello en donde xa requeriron e era porque tiñan un número xa máis baixo que o noso de presentación. O noso é un número bastante baixo dentro de todos os concellos de España e de Galicia, pero, bueno, e iso... Quizás é unha cantidad moi excesiva para Bergondo, o noso concello, 1 millón de euros. Non, máis que nos dirán máis que gastábamos en mellor... Porque na Coruña creo que son 4 millóns de euros e lle van dar 350 ou algo así. Pero é que Coruña non pode entrar nesta subvención. Isto é solamente para concellos de menos de 20.000, onde... De feito, Coruña, Culleredo, Arteixo presentaron no seu día os seus EDUSIS. Nós non podemos ir a ese tipo de subvencións porque non temos mellor aquí algún plano, pero non estaban... Bueno, igual, pero en proporción sería o mismo. Sería a Coruña 300.000 habitantes, solicitan 4 millóns e lles dan 350.000 euros ou algo así. Sí, pero entonces, aquí a proporción pode ser a mesma, non? Bergondo, somos un concello pequeno, 1 millón de euros, pero bueno, pode ser unha cantidad exagerada, pero bueno. A ver, a subvención non é exclusivamente para temas de eficiencia energética. Este é o obxectivo de eficiencia energética en edificación, en donde incluso había rehabilitación energética para instalacións municipais, smart cities, despois había implantación, planes de mobilidade urbana, instalacións solares térmicas destinadas a aplicacións de calor e frío, instalacións de aproveitamento de enerxía xeotérmica e demais. É dicir, había varias líneas. Dentro de todo isto, na propia orden se di que son 336 millóns de euros os que se reparten en total da orden, donde a Galicia lle corresponden 40 millóns, porque somos das comunidades autónomas máis beneficiadas. Polos comentarios sabemos que en Galicia están agotados os fondos, digamos, para precisamente temas de eficiencia enerxética. Pode que incluso sobren noutro tipo noutras líneas, pero precisamente en eficiencia enerxética foi, e mellora de iluminación pública, foi por onde, de feito, todos os concellos cos que falamos e os que estábamos ali presentes nesa reunión era a idea que tiñamos. De feito, saben vostedes, non trouxemos ningún proxecto ao suplemento do ano pasado de renovación enerxética, nos orzamentos deste ano tamén apenas se contemplaba, precisamente porque estábamos a expensas e así se facía referencia na memoria dos orzamentos, a expensas de que se resolvese positiva ou negativamente, porque se resolve negativamente, bueno, sabemos o que hai e temos de feito un traballo moi avanzado tamén incluso para poder afrontar por partes con recursos propios.
Vale. Ten a palabra o voceiro de veciños Regondo. Sí, cando di que ten un traballo moi avanzado, quere dicir que xa ten todos os proxectos destas parroquias xa diseñados. A ver, están prediseñados porque na memoria se tiña que avanzar. O proxecto como tal, o proxecto técnico, non está, porque sería ridículo mentras non o diran, e de feito a propia orden permite tamén a redacción de proxectos. O sea, o proxecto definitivo que sería o que tería que sair a licitación non está feito. O que está é na memoria sí está todo especificado e incluso nos planos tamén que se adxuntaron as actuacións e os cuadros de mando todos en donde se... É dicir, o que se fixo foi un inventario Sí, das luminarias que se van a tocar, sí, se identificaron as caixas de interconexión, que son os cuadros de mando, que parece que falamos de centrais nucleares, se fixe unha estimación das luminarias que se van facer. Por tanto, o proxecto técnico con aforros calculados en ferramenta, que hai unha ferramenta específica para isto, non está feito. o proxecto técnico que serviría para licitar, si nos agora mismo, se vostede me di, bueno, pois vamos a licitar, voulle poñer, por exemplo, un exemplo é a estrada de Ferrol, de Guísamo Pedrido, Sí. ¿no? A C164, é unha proposta, vale? Si nos, que vai aí incluída, si nos quixéramos licitalo, non temos o proxecto realmente para poder licitalo. Non está o proxecto feito todavía. Por que? Porque o proxecto técnico require unha Pensar serie de unha cosa, condicións. que non cadra unha cousa. Mire, cando se fan proxectos destos de eficiencia enerxética, hai unha ferramenta que lle di exactamente que a súa actuación, que é o que vai a forrar realmente en capacidade. E depois hai outra ferramenta que lle di, nesta mesma ferramenta dille, canto é o que aforra vostede en CO2, non? Entonces, se solamente é unha estimación, nos podemos levar nos dentes co que estamos presentando, porque se non temos en conta cosas tan ridículas como nos cuadros de mando, os detectores crepusculares de alta eficiencia para contabilización de horas, ou analizadores de red para calcular realmente o que temos que de consumo, e ademais, se vostede antes dixo que non se vai cambiar ningunha instalación entre farolas, antes entendínlle que non só se van cambiar luminarias e cuadros de mando, repararos e adecualos ao reglamento de baixa tensión. Foi o que anotei aquí. O que dixen é que nesta memoria o que nós poderíamos pensar agora mesmo é que en cuestións de mellora lumínica en Bergondo posiblemente habería tramos que requiran de maior de novos puntos de luz, vale? Non lle falo, digo cosas actuales. Claro, e eu dixen que non hai creación de novos puntos de luz, porque temos que... Claro, se ten que actuar sobre os actuales. Estou falando sobre os actuales. Sí. Se vostede no actual solo cambia a luminaria e o cableado é de fai 30 anos, o aforro que vai ter é cero. Pero xa lle dixen precisamente que o que temos é que adaptar tamén os cuadros de mando, Pero as non é terras só e cuadro demais. de mando, hai 3 etapas. Sí. Luminaria, cableado e cuadro de mando. Se só vai actuar no cuadro de mando para adecuar o reglamento de baixa tensión, non vamos a meter nada máis para que este encendida a farola, os detectores crepuscular, o que fai é que só encenden cando hai luz de verdad, non como pasa agora, que de vez en cando encenden ás 7 da tarde cando é de noite ás 8, non? Por exemplo, se adecúan, por decir así, ao margen horario, non fai falta facer nada. Se vostede só vai cambiar farolas e adaptar cuadros de baixa os cuadros ao reglamento de baixa tensión, que simplemente é poñerlle a tapa a eses 300 que ten por aí abertos, ou deses 60 que di que ten mal, non vamos a despois levarnos un susto e o día que veñan a medir detectemos que non estamos aforrando como se ten previsto. A ver, Pero mira o millón de euros que ten previsto agora non lle chega nada porque ten que cambiar casi todo o cableado, porque de fai moitos anos de aluminio ou de cobre e hai que adecuar a outro material. Bueno, precisamente foi o que lle dixen xa ao concelleiro, ao voceiro do Partido Popular. O que se trata é eso, e esas foron as indicacións tamén que se lle diron a Enxeñería. Tamén é certo, todo, e eles estudiaron moi ben a subvención e o que era e o que non era subvencionable, vale? Porque ás veces
parece mentira, pero non é todo subvencionable. Neste caso, bueno, aparentemente sí, e por eso insistimos moitísimo é que o que fixéramos que se faga xa para que quede ben. Correcto. Entendo o que lle digo. Sí, Non eu estou entendo. criticando nada. No, Só estou dicindo que hai 3 etapas nunha actividade de aforro. Entendo porque eso mismo lle comentei que xa pasou en donde solamente se sustituíron as luminarias e non se fixo o resto, porque nese caso a subvención era exclusivamente para a compra de luminarias, pois efectivamente está dando problemas e ora hai que actuar. No último INEGA que fixemos, de feito, a parte subvencionada do INEGA, que era exclusivamente luminarias, ao final foi o 50%, o outro 50% tuvo que ser con recursos propios porque foi adaptar o que vostede me está comentando, e eu non entro nesas cuestións técnicas que vostede obviamente coñece bastante mellor, centros de mando, os cables, as terras e demais. Dicir, por qué? Porque dunha vez de invertir pois a parte en luminarias, polo menos tamén, aínda que tuvera que poñer o Concello Eu algo yo máis. digo porque cando un escribe nun papel que vai a forrar o 80%, Bueno, hai que ter moito cuidado, porque estas empresas, despois, estas empresas que auditan as subvencións, van ao 80%. Sí, E depois hai sí. penalizacións. Eso a penalización quere decir que da subvención que pedimos de 1 millón de euros, nos van a dar o que nos toque. Sí. Por tanto, é moi bo facer ben este tipo de proxectos, tendo en conta que ao mellor vale a pena gastar os cartos en telos perfectamente elaborados e redefinidos para que, porque ahora vostede di que está... No, pero era inviable facer os proxectos antes de. No, eso sí que no. O que se fixo foi o cálculo realmente e o traballo Cálculo aproximado con datos aproximados. Cos cálculos cos datos que teñen, cos datos que nos lles dimos, co todo, de feito, co inventario. Se fixo unha auditoría con todo o conteo tamén de novo e incorporando a un inventario lumínico que xa tiña feito con anterioridade o Concello. Non estou criticando, só lle digo que na auditoría que lle fixeron foron contar farolas. Foron simplemente contar farolas, porque se viron por aí contando farolas, sacándolle fotos aos cuadros, porque efectivamente están moi mal. Están todos reventados, moitos, apedradas, incluso vellos e tal. Pero na auditoría eu botaba de menos que abriran unha tapa, mediran o cable e miraran que tipo de cable é. Porque con eso son 5 minutos máis por farola e teríamos agora toda a información necesaria para facer un cálculo ben estimado. Bueno, eu conto que temos os datos suficientes e senón, obviamente, a ver, aquí nos contratamos a uns expertos nesta materia que de feito traballaron tamén para varios concellos e presentaron a mesma documentación, bueno, adaptada noutros sitios, é dicir, presentaron varios. A documentación que hai aquí, é que decía a concejala nunha Tita, parece moitas veces copiar e pegar para intentar cumplir número de luminarias, copio e pego máis ou menos o presupuesto, porque hai moitos presupuestos parecidos. Entramos, que depois a contabilización final salen 214, 100... Sabe, hai moitos presupuestos parecidos. Hombre, a ver, mire, hai datos que se reflexan na memoria, e eu digo por lotes, a actuación que se poida facer porque aí sí que é certo que se dividiu aproximadamente en tres. Claro, por eso hai que ter conta. Vale, en Cortiñán, Bixoi, Guisa, Morrois e Santa Marta, o proxecto, a estimación, xa digo, sin ter o proxecto real, é de 241.000 euros sen IBE. No segundo lote de Bergondo e de Moruxo, 259.000 euros sin IBE. E en Ouces en Lubre, 293.000 euros sin IBE. Por qué? Porque sí que é certo que unha vez... Están contando farolas, simplemente. Claro, contando farolas e vendo, ademais, os cuadros aos que pertencen esas farolas, intentando agrupar, incluso... que eso foi tamén unha cuestión que falamos, se había posibilidade de reducción de algún dos cuadros, porque non era necesario. No Concello de Bergondo hai contratos en excesivo, o poder agrupar algún deses contratos nun cuadro novo ou nun cuadro xa existente, e eliminar polo menos tamén incluso xa solamente por a cantidad de facturas que se reciben. É dicir, que ese contrato, ese traballo se fixo.
Bueno, e eu espero tamén que se fixera da mellor das maneiras. De feito, non vexo requerimento tampouco nese sentido por parte dos técnicos do IDAE, que non é por nada, pero tuveron máis de casi un ano, o sea, 9 meses para requerir en base á documentación presentada. Pero só unha cousa, como van requerir nada se non tenemos proxectos? Sí, non era, é que, a ver, é que nadie enviou os proxectos. Non podían enviar os proxectos porque neste caso non se solicitaban proxectos. Solamente penso eu que fan un análisis económico de rentabilidade, nada máis. O análisis técnico o fan cando teñan a parte técnica, digo eu, Bueno, nada, bueno, aquí vai bastante detallada a parte técnica, de todas formas. O proxecto, xa digo, en toda a documentación que incluía a plataforma non entraban os proxectos. Pedían auditoría, memorias e planos. De feito, bueno, porque os que teño aquí son borradores de cando se estuvo tal, pero poderíamos descargar os planos e poderían ver realmente os planos nos que si se concede a túa, independentemente de que os proxectos obviamente van a ver. Ten a palabra o Ciudadano. Nada, pois tampouco vou entrar en cousas que ademais non me sinto eu capacitado para valorar técnicamente, ni moito menos, non? A ver se non la conceden. O fundamental, non sei se será 1 millón ou serán 500.000 euros, non sei, ou 200.000, non sei. Bueno, de dala en teoría ou non a dan ou dan os 800, si esa é a teoría, vale? Pero bueno, a ver se hai, non sei se a palabra é sorte, non? Pero bueno, a ver se efectivamente a conseguimos. E malo será que unha vez concedida non teamos feito ben os proxectos correspondentes. Ben, votos a favor da proposta de aprobación da solicitud de subvención. Ben, enténdese, por tanto, aprobada por unanimidade.